Ola, son Gelucho desde os 14 anos que ando ao mar. Ainda ir ao Gran Sol daquela, e era un artigo de lujo, que chegaban a terra os barcos e estaba así a xente por riba do muelle. Que hoxe venhos a buscar a casa, porque non hai xente para andar ao mar. E o Gran Sol menos. Entende? Porque é un traballo moi duro, hai que estar fora da casa e todo se complica. Pero daquela estábamos por riba do muelle con bolsa e cartilla para embarcar. Que ainda non embarcaban a todo o mundo. A ver, era o sitio que máis se ganaba en pouco tempo. Se estabas 20 días no mar, pois xa ganábamos un bo sueldo daquela. Dabanche un pouco peixe tamén para traer para a casa, bueno, tiña a súa recompensa. E todo o mundo, claro, que quería levantar cabeza, pois íbase ao Gran Sol. Daquela nós non dormíamos máis que 2 ou 3 horas ás veces, porque se complicaba a cousa, había que pasar o aparello para largar o outro día. E canto máis pescaras e máis aquelaras, mellor. E todo o mundo botaba unha man. Era unha esclavitud aquelo, pero ganabas cartas e ibas. Bueno, a ver, estou che dicindo mareas de 20 días daquelas, 100.000 pesetas ou 200, pois se partían. Que viñan sendo ahora 1.000 euros ou 1.200 euros. Pero, a ver, daquela eran cartos, que estamos falando do ano 80. Esa é unha vida moi dura, moito mal nos tempos, calmas poucas. Incluso cando íbamos a sacar a carrada de noite, que mandábanos escar os aparellos que había que escar, para sacar a carrada, que estaba na proa, na nevera, para a popa, ao pasar polo costado, cando había moito mal tempo, incluso temos tirado a carrada ao mar para escapar do tempo, o sea, dos golpes de mar. Pero había barcos que casualmente teñen deixado moitos homes atrás. Case raro era a marea que en algún barco calquera que fora, pois sempre quedaba algún atrás, porque claro, ao haber moito mal tempo, entra o mar na cubierta e algún xe teñen marchado. A mí teñen contado compañeros, cando veron neses barcos, e marchalle o home con o mar para fora do barco e depois non había maneira de collelo. Un matadero, chamo eu. Pero bueno, como é unha zona rica en pescado, pois os barcos van onde hai peixe. Porque aí os patróns, canto máis larguen e máis pesquen, primeiro fan a maré, primeiro se veñen, non? É ben para todos. Porque aí non é dicir, vou largar 50 aparellos, como eu largas 50 aparellos, e non matas nada, pero largas outros 50 e pescaste e defendeste o día. Porque o mar non é como pensa a xente. Algúns pensan que chegar ao mar é cargar o barco de peixe, non, é mentira. Ten moitos inconvenientes, porque hai barcos que salen para o mar e non apuntan ben, e veñen para casa e ao mellor non ganaron para gastos. En cambio, outro apuntou ben, pois fixo unha boa marea e defendiuse a marea, entendes? Nunha marea collíamos un temporal bo de vento con moito mar de fondo. Entón estábamos abaixo, que eu era o cociñeiro, e incluso un compañeiro que estaba ali no barco dixo, bueno, xa collín máis mal tempo que este. E eu dixen, carallo, bueno, pois diolo paje e tal. E vai outro compañeiro meu, dixo el, Dios, que viña de guardia do puente, dixo el, Dios, está moi malo, hai moito mar de fondo e tal, e está malo e tumba. E dixo eu, bueno, é o que van facer. Foi mirar arriba, porque levaban os barriles de viño arriba nos pardel e había que ir buscar o viño para comer. Entón vim para baixo e dixen ao compañeiro ese, Dios, mira que eso está moi malo, está moi feo, até eu xa vim mal, tal. Ali a un par de horas tocoulle ele de ir de guardia para o puente e fui. Casualmente parece que foi Dios que dixo, bueno, pois a ti vanche dicir eu se é mal tempo ou non. Donos un golpe de mar e esses barcos ainda teñen uns puentes altos e tal. Tumbou o puente no mar. Entón, el baixou para baixo da guardia e xa vi, que, Manolo, como está o conto? E dixo el, joder, min má, por pouco máis xa me embarco o mar pola ventanilla. E dixo eu, carallo, entón non é, dixo el, sí, non, está malo. E tivemos así, porque casualmente viñamos para a terra. E levamos dous días así, con ese marajadón que non o vin na miña vida, Pero bueno, é o que hai nesta vida. Non vamos a ser todos arquitectos, ni médicos, terá que ver de todo. A gente terá que ir ao mar, non?